Todos rematou o pasado fin de semana o proceso de renovación das executivas provinciais e, polo tanto, temos xa renovadas as 4 executivas provinciais e rematará, tamén xa como é público, aprobado na executiva do LUNS o día 10 de xullo como data límite para ter rematadas a renovación de todas as executivas locais, data que, repito, se estableceu outro día na executiva galega que fose o 10 de xullo. Por lo tanto, estamos nun proceso, rematando casi un proceso que empezou alá a finais de xaneiro, a mediados de xaneiro, coa celebración dos congresos extraordinarios pelexeiros delegados ao Congreso Federal, que se celebrou, como todos recordades, no mes de febreiro, a principios de febreiro, o 3, 4, 5, despois veu o Congreso Nacional Galego a finais de febreiro. Este fin de semana rematamos os congresos provinciais e, repito, o día de xullo remataremos os congresos, a elección dos órganos nas asambleas locais, en todas as asambleas locais. Por lo tanto, serán máis de 6 meses longos de traballo intenso e traballo que o primeiro que queremos facer os socialistas é pôr en valor. Foron 6 meses onde os compañeiros de todas as agrupacións locais de toda Galicia se reuniron en infinidade de ocasións, cando menos unha por mes, unha por proceso, pero nos consta que na maioría houve moitísimas máis reunións das asambleas locais para falar, para debatir, para elexir os seus representantes que participaron en todos e cada un dos procesos que houve, pero tamén para debatir e aportar propostas a un proxecto socialista que, sin dúbida, é o fin último que, en breve, sexa cando Feijóo queira, teremos que presentarlle a todos os galegos e todas as galegas para que o refrenden nunhas eleccións. Por lo tanto, para o PSDG estes 6 meses e pico non foi perder o tempo, ni moito menos. Nestes momentos tan complicados, onde as solucións está claro, que creo que xa todos chegamos á conclusión de que non son mesiánicas, non vai vir ningún mesías iluminado que nos diga como temos que sair desto, e se non son mesiánicas eu creo que tamén xa queda moi clarísimo que non son nin feijonianas nin marianistas, é dicir, non hai nadie tan listo, nin tan guapo, nin tan alto que simplemente polo feito de ser presidente inspira confianza no resto do mundo e se solucionan os problemas dun día para outro. É máis preciso que nunca, baixo o noso punto de vista, o debate, a participación, a implicación de todo o mundo, aos distintos puntos de vista, o chegar a acordos, o solucionar eses acordos mediante a democracia, que nos parece a única forma de solucionalo, e das decisións compartidas. E iso, lóxicamente, se é o que queremos trasladarlle á sociedade, trasladarlle como socialistas aos galegos e ás galegas, malo poderíamos facer se non o facemos na nosa propia casa. Por lo tanto, os socialistas fixemos os deberes dentro da nosa propia casa, tamén como un mensaxe cara á sociedade de como creemos que hai que facer as cousas. Para os socialistas, frente á designación a dedo, as herdanzas de pais a fillos dos cargos orgánicos coa recompensa ou coa propina dos cargos institucionais a maiores, frente aos aprazamentos sin día dos congresos que tocaban, porque neste momento sería un lío poñerse a falar e a chegar a acordos entre todos e a chegar a puntos de encontro, pois levamos máis de 6 meses, repito, facendo eso que para nós é algo importante. E, repito, incido con un obxectivo moi claro e moi concreto, para trasladarlle e propoñerlle aos galegos e ás galegas un proxecto con solucións para os difíciles problemas que temos como país. Está claro que este traballo por sí solo non chega, pero está claro que sin haber feito este traballo sería imposible, repito, presentarnos ante os galegos e ante as galegas con un proxecto claro, útil e creíble para as solucións dos problemas. Conxuntamente neste tramo que nos queda de elección dos órganos locais, se vai a facer paralelamente, seguramente en todos os casos, nunha mesma asamblea, rematar coa elección dos membros dos comités provinciais, que tamén ainda están sin constituir, e cos membros do Comité Nacional Galego, que constituiremos, creo que tamén xa saiu publicado en algún sitio, senón o día 21 de xullo,
que será o día que se constituya o Comité Nacional Galego. Para iso, lóxicamente, non se fixo hasta agora, porque teñense que elixir os membros dese comité e se fará, repito, nas eleccións ou na renovación deses órganos locais. Nese Comité Nacional vai a ser un Comité Nacional máis amplio co que tiñamos anteriormente, vai a contar con 484 membros, frente aos 305 que tiña, ou, perdón, aos 357 que tiña o anterior, e coa mesma filosofía e coa mesma finalidade, que ademais se explicita claramente nas resolucións do noso Congreso Galego, que é de dar máis participación directa ás agrupacións. Sabedes que o Comité Nacional Galego está formado, por un lado, polos membros natos, que son cargos institucionais do partido, por outro, eses membros elexidos no Congreso Nacional, que creo que recordar que eran 45, e despois o resto que se elixen directamente das agrupacións. Bueno, pois neste novo Comité Nacional Galego afonda máis nese aspecto de que haxa máis membros elexidos directamente polas agrupacións, como creemos que é a filosofía de órgano verdadeiro de control do partido, órgano de decisión verdadeira do partido, e, polo tanto, queremos que canta máis xente participe, canta máis xente participa, ademais, elexida directamente polas propias agrupacións e non baixo o paraguas do Congreso Galego ou baixo os cargos, pois nos parece positivo, e nos parezca máis ou menos positivo, que nos parece, ao fin e ao cabo é a filosofía e as resolucións que se aprobaron no Congreso. Nese Comité Nacional Galego que constituiremos ese 21 de xullo, aprobaremos tamén o calendario para o proceso de primarias, que será remitido ao Partido Socialista a nivel federal para que, de algún xeito, se ratifique na primeira reunión que o Comité Federal teña, que todo parece indicar que será a primeiros de setembro. Non está ainda fixado o día, lóxicamente, pero sería nesa primeira reunión do Comité Federal cando se ratificaría o calendario. Nos o aprobaremos o 21 de xullo. E a pretensión tamén, e outro día algo adelantamos coas reunións cos secretarios de organización, é que ese 21 de xullo podamos ter xa o traballo feito de elección e de configuración dos comités electorais, tanto provinciais como galego, para ese comité, para ese día do comité. Por lo tanto, o día 21 de xullo estará totalmente rematado ese proceso orgánico puro e duro, pero tamén acompañado, e querémoslo poñer en valor, todos estes procesos temos cantidade de material negro sobre blanco, en canto a emendas, en canto a aportacións, en canto a suxerencias, en canto a resolucións, que de algún xeito dai hai que sintetizar, hai que facer unha labor de síntesis, vai a sair o programa, vai a sair de algún xeito o proxecto que os socialistas lle queremos presentar aos galegos e as galegas nas vindeiras eleccións autonómicas. Houve cantidade de iniciativas do Grupo Parlamentario Socialista a nivel de Parlamento Galego, onde se instaba a Xunta a que instara o Goberno Central a de algún xeito clarificar e concretar os datos e as fechas concretas e as licitacións con que respecta á chegada da alta velocidade a Galicia. Non houve ningún tipo de resposta, á pregunta, e, polo tanto, eu no vindeiros días presentarei unha moción explícita e concreta na que se inste ao Goberno do Estado a que iso se faga. Decir neste aspecto que eu voto moito de menos a roda de prensa semanal do señor Agustín Hernández, que de repente desde fai uns meses non dá ningún tipo de roda de prensa, cando nos tiña acostumados a que todas as semanas daba unha roda de prensa exixindo e pedindo e dicindo casi